Espera, el micro está abierto. Vale. Bos días a todos e a todas. Acompáñame a meu lado o vicepresidente da Estrutura Territorial Federación Gallega de Atletismo e delegado en Santiago tamén. Vai a presentarnos o 12º Campeonato de Galicia de Milla en Ruta 2021 das categorías sub-10, sub-20, sub-23, máster e absoluta. Tamén celebrarase a vez o Campeonato Galego de 1 km en ruta das categorías sub-10, 12, 14 e 16. Este campeonato está organizado por a Federación Galega de Atletismo e patrocinado por o Concello de Santiago. Colaboran tamén as Consellerías de Tráfico e Seguridade Cidadán e o Departamento de Deportes. A saída das diferentes probas terán lugar na Rúa da Senra e a meta será na Praza de Galicia de Santiago de Compostela. Os atletas realizarán un circuito que comezará, como dicen, na Rúa da Senra, pasará por Praza de Galicia e Fonte de San Antonio, onde darán a volta de novo e chegarán á Praza de Galicia. As distintas probas deste campeonato desenvolveránse o próximo día 13 de xuño a partir das 10 da mañán e temos previsto o remate ao redor das 2:20. Sen máis, cedo a palabra a Iván San Martín. Bueno, pois moi bons días. De novo é un orgullo estar aquí no Concello de Santiago presentando un evento, esta terceira milla urbana Portas de Compostela, que, foi tamén unha aposta non só da Federación, sino tamén do Departamento Municipal de Deportes do Concello de Santiago. Sorprendentemente, acadou un récord de inscritos, non agardado polas restriccións que temos polo COVID-19. Realmente unha vez que establecemos que descargamos o listado de inscritos polas plataformas que se habilitaron, non pode participar toda a xente que se inscribeu, repito unha vez máis polas restriccións, pero sí que é certo que foi unha sorpresa para nós ves máis de 400 inscritos nesta terceira edición que, como decía antes Esther, a súa vez será a 12ª edición do Campeonato de Galicia de Milla en Ruta e de 1 km en ruta. Esta é unha proba de medio fondo fermosa, que aparte vai xa a un perfil de atleta moi específico que lle gusta esta distancia e que non suele ser frecuente. Estánse reactivando algunhas probas en ruta e mostra delo este éxito participativo que vamos a ter o vindeiro domingo. Quero agradecer tamén, aparte unha vez máis de que o Departamento de Deportes o Concello de Santiago conte ca Federación, quero agradecer tamén o esforzo que está facendo o Departamento de Tráfico tamén para ter esa rúa cortada o domingo pola mañán e pedirle tamén ao público que se poida chegar que traten de manter, como nos repiten continuamente nos medios de comunicación, a distancia de seguridade, todas as normas que nós tamén vamos impoñer aos respectivos participantes, que a partir das 10 horas da mañán, cando empezarán as categorías inferiores, sub-10, teremos que impoñerlles un pouquiño en coordinación ca Xunta de Galicia, ca Secretaría Xeral para o Deporte. Nada máis, o gallá tamén este sea como un punto de inflexión para que no futuro esta milla sexa un referente non só a nivel autonómico, sino a nivel nacional. Temos tamén aquí un dos clubs colaboradores na milla, que é o Club Atletismo Santiago, que este fin de semana, por esta coincidencia non vai poder estar aquí ao completo, pero sí estará presente e vai estar competindo tamén nese ascenso a división, nesas ligas nacionais. Eso é reflexo do bo facer que se está facendo no atletismo galego nos últimos anos, tamén aquí, como non, en Santiago de Compostela. Alguna pregunta? Por aquí non hai preguntas, pero eu si teño unha. Cantos inscritos hai ata agora? Xa se pechou o plazo de inscripción ou podense seguir anotando? Non, vamos a ver, este é un campeonato de Galicia, non se fixo probas populares, porque outros anos facíamos algunha proba popular para que aqueles que estuveran, que non tuveran licencia federativa poideran participar. Abrimos a inscripción o viernes e o lunes xa ás 10 da mañá tiñamos 300 inscritos. Ao final pechamos por enriba dos 400 inscritos. Non poden participar todos, evidentemente,
pero imagínate se abrimos a participación popular, podemos chegar aos 800, 900, entonces, bueno, calcúlalle uns 450 inscritos. Bueno, quiero aclarar, Sí. si no me equivoco, que el límite en cada prueba es de 12 o 10, 10 ¿no? participantes, Claro, con sí. lo cual tampoco puede haber muchos participantes dentro del campeonato. Claro. Nos o que intentamos é vamos a facer en algunhas probas 2 salidas con unha diferencia de 20 segundos entre unha e outra, para que poida participar o maior número de xente. Intentamos coller, de feito hai moi pouca xente rechazada, pero intentamos coller o maior número de participantes posible para que tamén pois teña a repercusión que creo que este evento merece. Moita participación de Santiago, que é un dato bonito tamén, de clubes de Santiago. Bueno, recalcar que el circuito es un circuito bueno, yo como atleta lo corroboro, espero que se pueda batir algún récord gallego ahí y que el público disfrute del evento. Non hai máis preguntas.